Boas tardes a todos e a todas, principalmente darles gracias ao Concello de Carballo pola súa amabilidade e deixarnos a instalación para celebrar este acto tan importante para nós. Tamén agradecervos a vosa presencia aquí con nós, porque a pesar das circunstancias alegramos-nos de poder compartir este día con vos. E agora esperamos que vos gustase moito a canción que preparou o alumnado de música durante todos estes días para a nosa confirmación, e agora a nosa xefa de estudos, Bea, vai a decir unhas palabras. Un forte aplauso. Ola, boas tardes a todos. Benvidas e benvidos, familiares, nais, pais, profesorado e alumnado de segundo de bacharelato. É para todos unha ledicia poder celebrar esta cerimonia tan emotiva. Este curso tan diferente puxo a proba a nosa fortaleza emocional e a nosa capacidade de adaptación e superación. Unhas circunstancias moi adversas, unha vez máis, fomos quen de sacar unhas circunstancias moi adversas, unha vez máis, fomos quen de sacar este curso adiante. Parabéns, parabéns a todos. Ao profesorado que deu o mellor de sí, que traballou coa máxima profesionalidade e sen descanso para garantir a excepcional calidade e nivel académico do noso alumnado. Parabéns ao alumnado, do cal nos sentimos moi orgullosos todos. Un alumnado responsable e comprometido, que respondeu con moita madurez. Traballastes arreo para superar este curso cun excelente rendemento, unha vez máis. E non quero deixar pasar a ocasión para felicitarvos pola vosa educación, o voso saber estar. Estou convencida de que teño diante de min mulleres e homes capaces, cunha sólida formación para afrontar esta nova etapa na súa vida. Votaremos vos de menos. E, como non, parabéns ás familias que estiveron en todo momento apoiando as súas fillas e fillos e que de seguro tiveron que aturar situacións complicadas e seguir adiante. A todos e todas, moitas gracias. Traballamos todos en equipo, cun obxectivo claro e unidade de acción, e vencimos. Os resultados están aí e o demostran. E para rematar, unhas cantas frasetiñas xa coñecidas por todos. Nunca choveu, que non escampara, non me oides a negar. Xa rematou isto. Non deixedes para mañá o que poidades disfrutar e vivir hoxe, devorade a vida e a máxima. Todo isto con moito sentidiño. A vida hai que vivila e malo será. Hasta logo. Muchas gracias, Bea.
E agora é o turno da nosa madriña, que nos leva acompañando desde o segundo de ESO e sempre recordaremos con moito cariño. Un aplauso, por favor. E moitas grazas por acompañarnos neste acto de graduación. A pesar de todos os contratempos e a contrarreloxo, aquí está. Grazas, Miguel, Vanessa e a todos os que colaborastes para que isto fose posible. Agradecer a Bea, a nosa xefa de estudos, estas bonitas palabras de recoñecemento ao voso esforzo e traballo durante estes anos. En nome de todo o profesorado que vos acompañou durante estes 6 anos, parabéns para todos vós. Os que xa rematastes todo con éxito e os que aínda estades pendentes de facelo, pero que habedes logralo de igual modo, estou convencida. Somos conscientes de que estes 2 últimos anos foron especialmente complicados para toda a sociedade, a nivel persoal, familiar e profesional. Fixéronnos adotar en moi pouco tempo novas formas de aprender e ensinar e cubríronnos o sorriso cunha máscara. Tivestes que multiplicar esforzos, superar medos e incertidumes cada día. Sobre todo, aqueles de vós que vos tocou máis directamente ao estar enfermos, confinados ou simplemente afectados pola situación. Ninguén dixo que fora fácil, pero lográstelo. Por iso, quero felicitarvos, parabéns a todos por esa valentía. En contra daqueles que pensan que para os profesores, os alumnos non son máis que unha morea de caras pasaxeiras que se renovan cada ano, dicir que prefiro aqueles outros que consideran que nunca tiven mellores maestros que os meus alumnos. Cada día aprendemos con vos. Para min, sodes unha xeración moi especial, ben o sabedes. Mostra é que estea hoxe aquí diante, aguantando tipo como podo. Cheguei a Parga hai tantos anos como vos levo dando clase a maioría de vos. Sodes moi poucos os que vos librastes. Mais ben, creo que solamente Brais e Arturo foron os afortunados. De feito, cando alguén me pregunta cantos anos levas en Carballo, a miña referencia sodes vos. Empezo a contar. Segundo, terceiro, cuarto, bueno. Pois son 5. Case nada e canto tempo. Cantos exames. Tantos longos exames. Que rápido pasou todo. Tanto foi así que nin me decatara de que seguía tendo no libro de notas as mesmas fotos vosas de segundo da ESO. De todo este tempo que compartimos, podería citar moitas anécdotas, pero quedareime sempre coas pequenas e grandes cousas que me aportastes cada un de vos. Aproveito tamén para pedirvos desculpas se algo fixen mal, que de seguro que sí, aínda que non fose a miña intención. Quería agradecervos tamén o voso compromiso na colaboración coas actividades organizadas polo centro e distintos departamentos. Entre elas, as actuacións musicais, as que nos tedes tan acostumados e das que hoxe podemos disfrutar unha vez máis. Graciñas, Vanessa. Por último, atrevereime a darvos un consello e formularei un desexo. Como consello, sede constantes e perseverantes en todo o que vos propoñades facer. Pelexade polo que queredes. O esforzo sempre se ve recompensado. Sede valentes e dade sempre o mellor de vos.
Disfrutade tamén das pequenas alegrías que vos dará o día a día e non as perdades por esperar únicamente o gran día. O meu desexo é que sexades moi felices, sexa cal sexa o camiño que vos marquedes. Non podo rematar sen agradecer ás vosas familias o apoio e colaboración que vos e nos brindaron en todo momento para que todo saíse adiante. Pero, sobre todo, a educación en valores que vos inculcaron. Teñen que estar moi orgullosos de vos. Remato xa. E vouno facer aproveitando as palabras de Xairo, nas que dicía: agora toca marchar coa música a outro lado, pero voltarei. Pois sí, agora tocarles a outros disfrutar de vos e a nós esperar que voltedes. Moita sorte e ata sempre. Moitas gracias, Mica. Agora ven un dos momentos máis esperados de toda a celebración, que é o discurso dos nosos compañeiros Brais, Diego, María e Nayara, que van dar un discurso no nome de todos nós. Un aplauso. Boas tardes a todos e a todas e benvidos á nosa graduación. Esperamos que vos gustar a actuación dos nosos grandes artistas que nos acompañaban hoxe, que non sería posible sen a axuda da nosa profesora de música, Vanessa, e o noso compañeiro Xairo. Hoxe chegamos ao final dunha viaxe, ao desenlace dunha historia que comezou xa anos atrás. Ainda lembramos o primeiro día que pisamos o instituto. Madre mía, que medo tiñamos. Pero, sobre todo, pensábamos que o fin da carreira chegaría moi tarde. Non obstante, aquí estamos. Debemos acelerar demais porque ni sequera nos damos de conta do rápido que pasou o tempo desde a liña de saída. Neste longo camiño vivimos enfado, reconciliación, momentos de risas e relaxación. Ainda que, bueno, destes últimos pouco. Mencionar tamén as nosas familias que nos axudaron nesta difícil etapa, que fixeron que todo isto fora moito máis sincero cando o mundo se nos viña enriba. Neste longo camiño vivimos enfado. Neste longo camiño vivimos en paz, reconciliación, momentos de risas e relaxación, aínda que destes últimos poucos. Mencionar tamén as nosas familias que nos axudaron nesta difícil etapa, que fixeron que todo isto fora moito máis sincero cando o mundo se nos viña enriba, e pensábamos que non podíamos máis. Grazas por soportar os cambios de humor e desculpas que nos ven. Dar as grazas a todos os profesores, aos que están aquí como aos que non, pola súa axuda ao longo deste percorrido e que sen eles non chegaríamos ata a vitória final. Engadir que non foi unha etapa sinxela para ningún de nós, tanto polas nosas hormonas revolucionadas como polo coronavirus, que parecía chiste, pero que ao final acojonounos a todos. Pero tal é como moito fin de todo se sabe, e nós non fomos menos. Bueno, xa basta de formalismos, que non é momento de poñernos a chorar, senón de rirnos un pouco. Inda que a mellor ímos entrades do rápido que imos, cualquier que viña nas súas clases, tamén hai que ficar a pantúnfilas, por facernos máis amenas as clases de base durante a cuarentena. Vaya facturas telefónicas de lodo de pagar a base con cantidade de chamadas que nos fixo. Ao señor Bóveda por ensinarnos os movimentos das lobinas e polos seus chistes que nos alegraron os días. Ademais, agradecer a María e a Irma por todos os vídeos que subiron a aula virtual que con sorte viron 2 persoas. Destacar tamén a profesora de Leticia polos seus chistes e vaciladas, por involucrarse tanto
e, sobre todo, por converterse máis que nunha profe, nunha amiga. Bueno, poderíamos seguir agradecendo todo o día, pero como di María, quedan 5 minutos, chicos. Aparte que como sigamos dicindo estas barbaridades, al final Vanessa vai acabar por cortarnos a cabeza, creo. Non se escoita, pues nada. ¿En serio? A ver, así. Así escoitase mellor. Vale. Pois o que estaba dicindo, que poderíamos seguir agradecendo todo o día, pero, pois, como di María, que quedaba, bueno, que esto, espera que non se escoite. Chicos. E aparte que, bueno, Vanessa, que non se me... Oi, a ver. No, pero ya... Eso, como sigamos dicindo estas barbaridades, ao final que nos vas a acabar cortando a cabeza, verdad? Bueno, que son capaces. Agora, en serio, o sea, entristecenos moito deixar todos estes anos que estivemos aquí, que, bueno, son 6, pero para algún 7, non pasa nada. Para rematar, dicir que hoxe pode que sea o último día que estemos todos xuntos, pero que nos fixese de sentir parte desta pequena, pero gran familia. Agora tócanos, pois, abrir outra etapa, onde seguramente cada un colla un camiño distinto, pero os recordos sempre estarán aí, e, bueno, iso é o que importa. Moitas gracias a todos, porque motivos votar de menos. Despois deste conmovedor discurso de música tocará de novo outra canción. Despois deste conmovedor discurso, a clase de música tocará de novo outra canción que é de Mamma Mía de ABBA.
A continuación, Vanessa, sustituyendo a Clemente, tutor de segundo de bachiller A, e María, de tutor de segundo de bachiller B, que hoxe non poderon estar aquí, para entregar as bandas a todo o alumnado. Agrelo Canedo, Javier. Álvarez Casas, Ainhoa. Álvarez Guianza, Natalia. Barcamada, Mencía. Borrazás Mata, Fabián. Sandra Belén, Gastela. Campos Andrade, Manuel. Castiñeira Mayo, Leticia.
Ana Suárez, Lucía. Pacal Martínez, Valeria. Ferreiro Ponte, Rubén. Fraga Herrán, José. Castro Vilas, Noemí. Gonzalo Souteiro, Nerea. González Ramos, Sergio. Juncal Lorenzo, Carmen. Lama Suárez, Pablo. Lema Villar, María. María Portero, Lara.
José Rama, Sara. Puñal Suárez, Alex. Rey Castro, Damán. Rodríguez Fernández, Sergio. For someone to save me, 'cause I know Rodríguez Caracel. Sánchez Seoane, Lucía. Suárez Galera, Pablo. Varela Iglesias, Alejandra. Alvarello Sande, Adrián. Barbeiro Otero, Nayara.
Blanco Porteiro, Julia. Carlos Blanco, Xairo. Candal Vázquez, Noria. Casimiro Asquei, Olivia. Coto Nicolau, Alejandro. Fariña Lorenzo, Celia. Fernando Regueira, María. It's my life. If I'm gonna waste it, I'll waste it on you. Paul Suárez, Ángela. Fraga Taibo, Manuel. Galán Rodríguez, Manuel.
García Martínez, Sofía. Let go of what you cannot change. Look my way. This moment it's just you and García Varela, Manuel. González Lovera, Andrea. trust me, just love my way. Remil Amor, Valls Lucas. Ramos Busto, Valeria. Torres González, David. As days go by. Vila Sousa, Arturo. Villarpombo, Daniel. Xa para rematar, imos escoitar dúas cancións máis, Relax de Crise de Mika e Viva la Vida de Coldplay.
momentiño, esa, para rematar, mostrar o noso agradecemento ao alumnado que colaborou este ano co Departamento de Mediación, actuando como alumnos axudantes e mediadores. Faralles entrega de un agasallo un membro do Departamento de Mediación, Belén Lendoi. Álvarez Casás Ainhoa. Marta Amado Mencía.
Padre Abelenda Estela. Castiñeiras Mayo Leticia. Fernández Regueira María. Gesto Vilas Noemí. Torres González David. Barbeira Otero Nayar. Ferreiro Conde Rubén. García Varela Manuel. González Lovera. Lema Villar María. José Rama Sara. Y con esta entrega damos por finalizado o acto. Perdón. Decir algo, perdón. Bueno, queríamos entregar un ramo a Brisa, a Divina e a Bea. Toma.
E xa, para rematar, de verdad, nada, agradecer novamente aos profesores pola súa axuda e as nosas familias que estuveron tanto nos bons como nos malos momentos, e a Miguel e a Xairo, que sin eles isto non sería posible. Moitas gracias. Por favor, alumnado de segundo de BAC, rapaces, alumnado de segundo de BAC, pide para que adiante coa banda, para colocarvos no escenario, para sacar unha foto de grupo, por favor. Vale, así que non vos desperdicedes aínda.
I'm feeling again. I gotta let you know. I gotta let you know. Está en modo vídeo, ponme en modo foto. Está en modo vídeo. Está en modo vídeo, pero tenéis que saber. ¿Qué tal? Felicidades, María. Gracias. ¿Qué música? A sacar una foto, porfa. ¿Qué música? Hola. Eso ya. Hola. ¡De música! ¡Sacar una foto! Bueno, non me caí bastante tamén. Non me cago de tutto. Ahí está. Allí. Sacando las sacando la foto, chicas. Sei che non posso dire a un curso qui. No, dai, no, ma non può ci apporti. La mascarilla mola más fotos, ¿sabes? Gracias, es raro que son cerrados, ¿sabes? No, muy bien, pero aquí. Sí, no, no, ¡Madre mía! Una sacación para cuando llegue yo a la parte.
Eso ya puedes callar, es que me ha pasado, ¿eh? Pero es que ya estás esperando para foto. Eso es bastante americano, porque el pantalón para mí. 6 solos.
¿Qué?